A primeira hora temos unha mesa redonda bastante apretada, a sorte que non temos tanta xente como onte na mesa, porque hoxe ás 2:45 bótannos do edificio, é dicir, temos que sair, a -20 deberíamos parar para que recollades os certificados e ás 2:45 temos que sair do edificio. Entón, bueno, evidentemente preguntade o que teñades que preguntar, pero sede, por favor, concisos para que podamos ter un debate o máis amplo posible. Ben, comenzamos a coa última parte das xornadas. Hoxe, como sabedes, haberá agora unha mesa centrada na Ribeira Sacra como patrimonio e turismo sostible. Teño que disculpar a ausencia porque inicialmente na mesa ian a estar Augusto Pérez Alberti como parte, como investigador centrado na paisaxe galega, pero por motivos de saúde non pudo estar. E tamén invitáramos a José Manuel Rodríguez, presidente do Consello Regulador da Ribeira da Denominación de Orixe Ribeira Sacra, porque nos interesaba moito e creíamos que era importante ter tamén a parte ao outro lado, é dicir, como ven dende a Ribeira Sacra os adegueiros e as persoas que ali desenvolven a súa actividade o que sería unha posible declaración de ben de interese cultural, unha posible declaración como Patrimonio da Humanidade e, por suposto, como lles pode afectar e lles afecta o turismo a esa zona en concreta. Pero avisou tamén no último momento e por motivos de viaxe, pois tamén non pudo estar hoxe aquí, co cal temos unha mesa máis reducida. Digo que é unha pena porque sería moi importante contar con esa outra visión. Ben, imos a seguir un pouco a dinámica de onte. Simplemente vos direi que na mesa temos, por unha parte, a Ana Goidiz, que é historiadora da arte, profesora da Universidade de Santiago de Compostela. Ela ven un pouco pois invitada ou pola Dirección Xeral de Patrimonio Cultural porque é unha das persoas que está levando a cabo a declaración da Ribeira Sacra como ben de interese cultural. Entón, creíamos que era importante que estivera aquí. Por outra parte, ven José Luis Maestro Castiñeiras, que é politólogo sociólogo e director de competitividade de Turismo de Galicia e tamén como iniciativa por parte de Turismo tanto da propia declaración ou posible declaración como Patrimonio da Humanidade, pois creíamos que era importante que houbera tamén asentes por parte das administracións públicas neste sentido. É Xerardo Pereiro Pérez, que é antropólogo da Universidade de Trás-os-Montes e Alto Douro, da UTAD, que ten un perfil centrado en antropoloxía do turismo e patrimonio cultural e turismo. Por lo tanto, nos importaba tamén ver esa outra pata, como comentaba onte Cristina Sánchez e Carlos Nardiz, de como, dende a parte antropolóxica, se ven a xestión deste tipo de espazos e como afecta ao turismo tanto as comunidades locais como en xeral o patrimonio material e inmaterial. Ben, eu vou facer unha pequeniña introducción un pouco para ubicar certos aspectos do debate que nos importaba que quedaran ou que se verteran aquí, posiblemente repetindo ideas que xa saíron onte, pero que me parece interesante recollelas un pouco por volver a recoller certos aspectos do debate que eu creo que aínda quedaron sen tratar. E logo cada un deles fará unha pequena presentación de 10-15 minutos para logo ter un debate. Cortarei vos porque hoxe non temos tempo. Vale. Ben, simplemente quería traer a colación do punto de vista conceptual os termos de turismo cultural, patrimonio e paisaxe que manexamos no momento de desenvolver o programa das xornadas, porque me parece importante un pouco, como digo, por volver a centrar o debate. Nunha tese recente de 2016 de Bielo Ratches Tarellas que analiza o caso de Mallorca como un laboratorio internacional de turismo de masas, define o turismo
como o conxunto de relacións e fenómenos producidos polo desplazamento e permanencia das persoas sen motivacións de estudo ou lucrativas fora do seu domicilio habitual. E o turismo de masas, que era o que nos interesaba enfocar, como afecta a relación co patrimonio, como afecta un turismo excesivo o propio desenvolvemento do patrimonio natural e cultural, o entende como un produto turístico que aglutina unha gran cantidade de visitantes que só estar ligado a unhas unidades de aloxamento e recursos turísticos de alta capacidade de acollida. O mercado de orixe deste tipo de turismo se desenvolve especialmente nas sociedades que pasaron por un proceso de democratización turística, como xa vimos onte. E o certo é que, como tamén vimos, que o turismo é un dos sectores de crecemento que consta con maior impacto ao longo do século XX e que se vai consolidando, como vimos, no século XXI. Segundo Alfonso Martínez Sempere, as cifras de emprego, de novas infraestructuras e de crecemento global que presenta o sector, así como os impactos que non sempre son positivos, pero tampouco sempre son negativos, conseguiron posicionalo como un potencial de crecemento de moitos países, como sucede no caso de España e como vimos esta mesma mañá. É nesta liña onde, según comenta este mesmo autor, o obxectivo do turismo debe orientarse a que se converta nun elemento de equidade, de distribución de riqueza e acercamento das culturas como medio de coñecemento mutuo, pois coincide cos obxectivos de desenvolvemento da loita contra a pobreza e a exclusión social. Pola súa banda, Damián Moragues Cortada, nun libro titulado Turismo, Cultura e Desarrollo, nos comenta que o turismo pode ser algo máis que un fenómeno consumista, convulsivo e estandarizante que asola territorios e culturas, visión negativa que, como vimos, encaixa con certas perspectivas ou maneiras de entender o turismo que se esbozaron onte aquí, pero que pode ter a súa contrapartida en exemplos semellantes como o que vimos esta mañá presentado por parte de David de Salvador. Para Moragues, o turismo pode e debe ser, na súa conxunción coa cultura, unha vía de dinamización social e económica, un factor de conservación das múltiples autenticidades do noso mundo e un punto de encontro e adición de culturas diversas e enriquecedoras. Tendo en conta, por outra parte, a definición de cultura como un conxunto de coñecementos, crenzas e costumes que caracterizan as sociedades humanas, o enfoque do turismo cara a esta debería poñer en valor, repito, poñer en valor, como dixo varias veces David esta mañá, difundir, comunicar e transmitir eses valores que caracterizan as distintas sociedades a través dunha actividade moi concreta, que neste caso é, evidentemente, o turismo. Nos queríamos enfocar estas xornadas na relación que se establece entre o turismo e o patrimonio cultural como parte desa cultura. O patrimonio cultural foi definido por Vailart e Tarresellas en 1997 como un conxunto de bens tansibles e intansibles que reflexan a herdanza cultural dunha comunidade, un grupo social, dando un sentido de pertenza ás súas distintas producións e imaginarios simbólicos. E, finalmente, o concepto de patrimonio cultural que nos manexamos e que nos interesa hoxe poner en relación co turismo implica necesariamente unha valoración social dos testimonios da creación humana ao longo do tempo, o que nos leva á vinculación entre o pasado e as xeracións do presente que seleccionan o valioso e importante elementos da cultura para legalo e transmitilo de cara ao futuro. Isto nos obriga a entender este patrimonio cultural e tratalo como un proceso antes de como un fenómeno estático, o que nos leva a entender que a súa construción é constante e ten implicacións sociais e políticas, como vimos onte co tema do Camiño de Santiago. Pero tamén indica que cada acción que fagamos sobre el, que fagamos sobre o patrimonio, incluso a incidencia turística vai formar parte dese proceso. Polo tanto, o que fagamos debemos facelo tendo en conta eses valores, ese interese de representatividade da nosa cultura e, por suposto, de herdanza de cada futuro. Finalmente, o concepto de paisaxe que nos esbozamos sigue o Convenio Europeo da Paisaxe de 20 de outubro de 2000, que o define como calquera parte do territorio tal e como a percibe a poboación, cuxo carácter sexa o resultado da acción e interacción de factores naturais e humanos. Este concepto, que xa foi formulado de maneira similar por outros autores e por diversos estudos,
por exemplo, é a idea que está detrás da concepción de Otero Pedrallo do territorio entendido como espazo no que ten lugar a evolución dunha comunidade humana. A súa concepción da paisaxe como resultado da interacción do home coa natureza é o que, como apunta Ramón Villares e tamén reivindica Iago Seara por parte da figura de Otero Pedrallo, é a que está detrás da súa idea de paisaxe como unha expresión galega, como un feito cultural e ideolóxico de primeira magnitude. Vemos que son todos estes elementos, o cultural, o patrimonio, a paisaxe, dunha tremenda complexidade que encerra valores multivocais, que ademais están enraizados con cada lugar, que precisan dunha análise profunda antes da súa posta en valor a través, no caso que nos ocupa, do turismo. Alcanzar unha conciliación e un marco de convivencia entre estas realidades debería ser un dos obxectivos das administracións públicas, pero tamén das comunidades locais e dos sectores turísticos, culturais e patrimoniais. En todo este proceso de crecemento da actividade turística da primeira metade do século XX aparece a industria turística, como vimos, toda unha estructura ao servizo dunha necesidade social espectacularmente crecente e que é, en definitiva, unha importante fonte de recursos. Recollendo de novo as ideas de Moragues, a relación cultura-turismo na perspectiva do desenvolvemento soamente é posible e eficaz no marco de planificacións globais, sostibles que teñan en conta todos os aspectos do territorio e as amplas dimensións do turismo e da cultura. O exemplo da Ribeira Sacra que queríamos traer hoxe, onde o patrimonio material e inmaterial, o territorio, as costumes, as tradicións, os oficios, a explotación do medio, o monacato, a arquitectura e a propia arquitecturización da paisaxe, son moitos dos aspectos que van da man, cando aínda temos que poñer as bases para todo o que virá despois, unha vez declarado ben de interese cultural e tal vez patrimonio da humanidade, se se dá o paso seguinte, precisa dun traballo sosegado e conxunto. Esta é un pouco a idea que está detrás da elaboración desta mesa. A ver se conseguimos establecer ideas neste sentido. Ben, sen máis, dou a palabra a Ana Goi para que nos expoña. Moitas gracias, Rebeca. Bos días a todos. E tócame a mí empezar e adaptarme a esos 10 minutos que temos para unha exposición inicial, que no meu caso vai ser unha introducción ao tema para aqueles que non coñezan a Ribeira Sacra con demasiado detalle. O primeiro que querría destacar é o feito de que vamos a falar de unha paisaxe cultural. Unha paisaxe cultural que, polo tanto, foi surxindo e xenerándose ao longo dos séculos e ten que seguir avanzando no seu progreso. Neste momento se está a traballar na declaración, como ven, de interese cultural e penso que é o momento idóneo para establecer cales van a ser as vías de xestión dese patrimonio de cara ao turismo ou de cara ao desenvolvemento local, que tamén é moi importante. Obviamente, a ver se isto... Obviamente, estamos a falar de un territorio complexo que abarca a parte final do curso do río Sil e a zona que va desde Belesar, desde a presa de Belesar, hasta a confluencia co Sil. Estamos falando de un territorio que estaría entre a Teixeira e a desembocadura do Sil no Miño e dende Belesar hasta a confluencia co Sil no caso do Miño, abarcando, polo tanto, dúas provincias, abarcando, polo tanto, tamén dúas dióceses diferentes e nun territorio con un marcado carácter en torno ao que é o cañón do Sil e do Miño. Un territorio no que estamos agora a rematar a súa definición, pero que abarcaría en torno a 15 concellos e un número tamén alto de parroquias na provincia de Lugo e de Ourense.
Un territorio que se vai a ir configurando en torno a esos dos cauces, a esos dos vales moi encaixados, con unhas pendentes que chegan, en algunos casos, aos 70, 68, 70 grados de inclinación, en donde hai zonas, sectores nos que non é posible a práctica da agricultura nin a gandeiría, pero outros que han sido pouco a pouco adaptados para poder, mediante os bancaes, os ocalcos, poder ser explotados de unha maneira tradicional, non só o cultivo da viña, sino tamén isto dende época medieval, con o cultivo de frutais, de legumes, de cereal, de olivos e de castaños, por exemplo, que foron a base da alimentación de todas esas poboacións. Un territorio de unha imperturbable belleza, como aparece aí, de unha gran serenidade, un territorio que parece alleo aos cambios do paso do tempo, pero un territorio que nestes momentos ten graves problemas. O envexecemento da poboación, a despoblación, problemas de desenvolvemento graves que deben de paliarse de cara ao futuro e, desde logo, que poden pôr en peligro todo este sistema productivo e toda esta paisaxe. Un territorio en donde nos vamos a encontrar con unha enorme riqueza patrimonial e paisaxística, con un riquísimo patrimonio inmaterial. Falábamos da declaración de BIC, de Bien de Interese Cultural, pero temos no horizonte a posibilidade de a declaración de Patrimonio Mundial. Ribeira Sacra está na lista indicativa, entón está en pista de saída para unha posible candidatura. É necesario, para eso, ter en conta que o desenvolvemento de toda a zona ten que adaptarse a un turismo sostible, ten que adaptarse a un crecemento que permita o desenvolvemento do territorio sin perder a súa integridade e a súa autenticidade. Si queremos adaptarnos aos criterios que ya non só por la Carta Europea de Turismo Sostible, sino tamén por o Acordo 2013 da OMT e da UNESCO de apoiar e de respaldar os patrimonios, os bienes culturais que teñan un desenvolvemento sostible. Esa extraordinaria riqueza paisaxística, esa extraordinaria riqueza cultural ten que artellarse de tal maneira que definan o que vai a ser o valor universal excepcional deste ben. Non só é necesario ser velo, estar ben conservado, ter unha riqueza patrimonial importante, senón que, de cara a unha posible declaración, é necesario definir con claridade cales son aqueles valores que o hacen isto diferente a todo o que está xa declarado e, sobre todo, o que ten de auténtico e de integridade en todo este territorio. Si de unha maneira rápida vemos a secuencia cronológica na que se vai configurando esta paisaxe, nos encontramos que desde época prerromana tenemos un asentamiento importantes a través de monumentos megalíticos e a presencia dos castros. É unha zona que, en certa maneira, vai a condensar o que é a esencia do pobo galego. Todos os patrimonios mundiais que tenemos en Galicia parecen vinculados a outros tipos de bens. A muralla de Lugo, a cidade de Santiago, o camiño de peregrinación ou incluso a Torre de Hércules non están vencellados a o que é a cultura propiamente galega. Si ocorre isto na Ribeira Sacra. Dende os eremitorios máis antigos, que se sitúan en torno a unha ocupación do século V ou do século VI, pasando por a época da repoblación ou asentamento dos grandes mosteiros, tanto da regla
Vieita como da regla cisterciense, que teñen unha enorme presencia neste territorio, maior que en calquer zona de España. Unha presencia con un patrimonio que vinculado bien á Igrexa ou ben á arquitectura tradicional, á etnografía, con os cruceiros, os hórreos, presenta realmente unha diversidade extraordinaria. A declaración de Vic, a masificación do turismo pode pôr en peligro todo este microcosmos. As difíciles rutas de acceso, o problema da mobilidade dos turistas, a necesidade de infraestructuras hoteleiras que non se adapten exactamente ao que é a Ribeira Sacra, o problema da despoboación. É dicir, a situación pode complicarse moitísimo no caso da chegada masiva de turistas. Polo tanto, neste momento en que estamos nunha fase inicial, é fundamental a organización e xestión dos seus valores para que o desenvolvemento dese proxecto de xestión da Ribeira Sacra permita, por unha parte, aos cosecheiros, aos adegueiros, continuar co seu traballo, ca súa labor. Por outro lado, ao persoal dedicado ao turismo, poder desenvolver o seu traballo e poder gestionar os flujos de turistas de maneira que non se convertan nun problema de cara ao futuro. Hemos visto, levamos vendo moito tempo, os inconvenientes que pode traer a masificación do turismo. Venecia, Pompeia, Alhambra de Granada, cantos bens patrimonio da humanidade están nestes momentos en perigo por culpa de unha excesiva presencia do turismo. Polo tanto, eu penso o intre de recapacitar, de organizar, de plantexar proxectos de intervención que permitan que a Ribeira Sacra siga sendo probablemente a esencia do pobo galego, tendo en conta todos aqueles elementos que forman parte da propia paisaxe, os encoros, os socalcos, os antigos muiños, as casas tradicionais, es decir, todo ese patrimonio cultural que nos permitiría chegar a unos criterios de declaración de cara a patrimonio mundial que teñen aí recollidos e probablemente plantexar cal podría ser o valor universal, excepcional, que definiría o territorio. Neso estamos a traballar intentando que a Ribeira Sacra non perda o máis importante, que é a súa esencia e a súa integridade. Moitas gracias. Grazas, Ana. Agora toca o turno a José Luis Maestro Castiñeiras. Bueno, bo día a todos e a todas. Moitas gracias ao Consello da Cultura por invitarnos. E eu, na miña presentación, que intentarei que sexa axustada ao tempo, intentarei plantear, sobre todo, cuestións para o debate. E espero que despois, surdan ese debate porque creo que é máis productivo, non? Evidentemente, como representante da Administración, en moitos casos, e sempre hai alusións a, ese papel que fai a Administración como tan o máis alto responsable de moitos do que acontece na vida social, neste caso de Galicia, pero, somos todos asentes, actores e responsables de toda a actuación. Evidentemente, a Administración no seu lado, non? Eu vou primeiramente, quería recoñecer, porque eu esperaba que estivera Augusto na mesa, quería recoñecer que os traballos realizados ata o momento sobre a paisaxe en Galicia, desde hai máis de 10 anos, sobre todo, nos que se chegou a unha serie de normativa, documentos, o mapa da paisaxe, das diferentes paisaxes de Galicia, creo que é unha labor extraordinaria
revisando toda esta documentación, creo que aí sí podemos atopar moitísimas claves e, bueno, está estudiado en profundidade tanto nas directrices de ordenación do territorio, no plan de ordenación do litoral, evidentemente me estou referindo a toda Galicia, e creo que hai unha labor de partida para poder traballar sobre o territorio excelente, non? En primeiro lugar, e como representante de turismo, o primeiro que me planteo entre as reflexións ante este asunto é que pasa co turismo, como se acaba de decir, non? Eses fluxos turísticos cada vez máis intensos, como afectan ao patrimonio. Patrimonio que, en primeiro lugar, hai un patrimonio natural e un patrimonio cultural. En este caso, pois, sobre todo, ímonos referir a un patrimonio cultural e a pegada do ser humano que, desde tempo histórico, ven modificando a paisaxe, no caso de Galicia, dunha maneira intensísima, non? Eu creo que non hai ningún espacio, e supoño que hai expertos aquí na paisaxe, no territorio galego que non teña sido modificado polo ser humano, polo galego, ou sexa ou non galego, pero vamos, polo ser humano, non? E, polo tanto, hai que identificar se esa actuación do ser humano é positiva ou negativa. E aquí, polo tanto, estamos categorizando o que é bo e o que é malo. E, polo tanto, hai unha psicoloxía de esa actuación do ser humano. E eu me planteaba o enorme impacto que as minas romanas das médulas no seu día levaron a cabo. Evidentemente, aquelo foi, por decirlo así, unha burrada na minería. Destrozaron unha montaña. Hoxe en día é, se non me equivoco, patrimonio da humanidade. É toda unha pegada que, desde o punto de vista turístico, é interesantísimo. Aí estamos aprendendo esa pegada do ser humano sobre o territorio. De tal maneira que esa categorización ás veces é difícil. Evidentemente, hai determinadas actuacións, vamos a decir, urbanísticas, agrícolas, mineiras, que son claramente afectan a paisaxe, afectan a esa paisaxe cultural e, polo tanto, algunhas son necesarias, pois, falábamos dos encoros, bueno, pois, creo que entendemos que ter electricidade é necesario e, polo tanto, podemos admitilo, pero hai outras que non serían necesarias e creo que podemos minimizalas, non? Tamén hai unha política turística, e agora vamos a falar tamén, vou intentar explicar algo sobre esta política turística, pero a política forestal, agrícola ou urbanística que se leva a cabo polo goberno, tanto de Galicia, os gobernos locais, posiblemente afecte moito máis e dunha maneira moito máis intensa ao que é a paisaxe que a propia política turística, aos propios fluxos turísticos. Si Galicia ahora mismo é unha parte moi importante, unha plantación de eucaliptos, evidentemente isto depende da política forestal e isto sí afecta a paisaxe, non? O turismo, evidentemente, demanda infraestructuras. Non solamente hai un fluxo turístico, como podemos ver no caso de Santiago, hai moitas persoas que veñen visitar Santiago. Demandan tamén esas infraestructuras e, polo tanto, vamos a ter, sobre todo, dous tipos de impacto. O feito de que existan máis persoas dos residentes en un determinado lugar e, polo tanto, xenerando lixo e outros consumos e, polo tanto, impactando no territorio, pero ao mesmo tempo demandan unhas infraestructuras, sexan de transporte, sexan de aloxamento, que tamén van a impactar. Evidentemente, se pode minimizar estas infraestructuras, pero canto maior sexa o número, evidentemente, maior será o impacto, non? Tamén temos unha problemática no caso do turismo, e é que este turismo, en moitos casos, se dá en determinados puntos, non se espalla por todo o territorio. Tamén se falaba aí un momento, como exemplo, Venecia. Venecia é unha cidade elexida, como outras, non? Onde os fluxos son especialmente intensos, pero non se distribúen por toda unha rexión. No caso de Galicia acontece o mesmo, non? E temos casos moi significativos. O caso da Praia das Catedrais, que chegou un momento en que houbo que poñer un determinado número de visitantes por cuestións de seguridade, pero tamén por cuestións de
de impacto sobre o propio monumento natural, sobre, bueno, pues, a propia praia, non? Existen outros, o Faro de Fisterra, o Casco Histórico de Santiago, pero aquí vamos a ter que analizar cal é a capacidade de carga, que evidentemente é un concepto que xa está, vamos, está claro, pero non todos os territorios teñen a mesma capacidade de carga, non todos os destinos, non? E aquí eu si me gustaría plantear unha cuestión que evidentemente para o debate, non? Si se deben poñer determinadas limitacións ao número de visitantes a un lugar, como aconteceu na Praia das Catedrais, ou si se deben impoñer tasas turísticas a determinados territorios. Esta é unha cuestión de debate bastante intenso, simplemente o deixo aí. A posición por parte da Xunta de Galicia foi a de establecer para un punto concreto as catedrais unha autorización previa, no caso das tasa turística non se considerou neste momento que fora necesario, non? Tamén hai que decir que hai unha resistencia por parte dos residentes a percibir o cambio cando se incrementan os fluxos turísticos, a percibilos dunha maneira positiva. Quizás porque queremos manter unhas expectativas sobre o número de visitantes e se incrementan de maneira sustancial, como está acontecendo neste momento, o entendemos como algo negativo. Sin embargo, temos outros lugares, e tamén volvo a tomar o exemplo de Alhambra de Granada, pero non solamente Alhambra de Granada, temos cidades, Toledo, ou Córdoba, ou Sevilla, onde os fluxos turísticos son moito maiores que aquí. Evidentemente para visitar o patrimonio, non estou falando da zona costeira, do turismo de sol e praia, non? O turismo cultural. E están afeitos a un fluxo turístico moito máis intenso que aquí e non se percibe como percibimos aquí, con diferente número de turistas e, sin embargo, percibimos que hai un maior impacto. E, polo tanto, hai unha cuestión subxetiva, non? Ou psicolóxica, non? Tamén teño que decir que, de acordo coa Organización Mundial do Turismo, de cara ao futuro, os fluxos turísticos van seguir incrementándose e van seguir incrementándose de unha maneira bastante intensa. Ahora mesmo estamos vendo que as cifras nos últimos 4 anos en Galicia foron de incrementos, e ademais de incrementos sustanciais, en torno ao 10% anual. No turismo internacional incluso maior, é onde Galicia se está posicionando dunha maneira singular, con crecementos en torno ao 15% no turismo internacional. No 2016 chegou ao 17%. Polo tanto, se está posicionando como un destino de turismo internacional. Se o turismo internacional vai seguir medrando con cifras especialmente significativas, Galicia se va a ver afectada no futuro e creo que eso debemos asumilo e debemos prepararnos, non? Como se explicaba antes no caso da Ribeira Sacra. O que quero é advertir de que os fluxos parece que todo indica que van a seguir incrementándose, independentemente da conxuntura económica que poda existir, neste caso, en Galicia ou en España, porque cada vez maior será a componente internacional. Outra cuestión é, se analizamos os motivos polos cales nos visitan os turistas, aparecen 3 fundamentais prácticamente en todas as enquisas. E o primeiro deles é a paisaxe e o medio ambiente. O segundo é a cultura e o patrimonio. E o terceiro é a gastronomía. Pero o primeiro deles é a paisaxe e medio ambiente, que no caso de Galicia, podemos decir que o medio ambiente, bueno, pues non temos unha posición especialmente forte. Hai determinados espacios protegidos, pero o que realmente se percibe como positivo en Galicia é fundamentalmente a paisaxe. E, polo tanto, é o maior recurso que ten Galicia é a paisaxe e, polo tanto, a necesidade, en primeiro lugar, de protexela, pero desde Turismo de Galicia tamén somos conscientes de que é pois eso, o principal recurso para poder atraer aos turistas. Entón, que podemos facer? Bueno, eu planteaba 3 posturas. Intentar reducir ao mínimo a promoción turística de Galicia para que os impactos tamén sexan os menores. Evidentemente, bueno, eu creo que non se va a apoiar esa, non por a miña parte, pero digo, non se apoia, posto que é unha
fonte de riqueza esencial en calquera territorio, en calquer país, e, polo tanto, non creo. Por outro lado, incrementar a cifra de turistas sen máis. Promoción o incremento de turistas que poda ser de maior impacto. E a terceira delas sería a da búsqueda da calidade, a búsqueda dun turismo cultural que engada valor ao produto que se vai ofrecer e, polo tanto, se poda cobrar máis. E vou a unha segunda conclusión, ofrecer calidade e exixir prezo. O prezo é o gran discriminador de fluxos masivos sobre un territorio. E hai determinados destinos que teñen prezos moi altos e, polo tanto, non teñen o mesmo impacto turístico. Eu creo que aí pode estar unha das claves. Vou nomear de maneira moi telegráfica tamén as políticas orientadas ás políticas de turismo de Galicia. 3 minutos. Bueno, pues entonces, para centrar básicamente en dúas cuestións. Desde Turismo de Galicia se levaron a cabo determinadas actuacións de adecuación de espazos, como, por exemplo, en San Andrés de Teixido, nas catedrais, no Castelo de Pambre, no Santuario das Ermidas, etc., para que eses fluxos, digamos, se podan canalizar. Eu creo que non podemos, ou é moi difícil, limitalos. Temos os instrumentos que comentaba antes, pero sí hai que tratar de canalizalos e que o impacto sea o menor posible. Un deles, moi vencellado precisamente a temática da paisaxe, é a creación dunha rede de miradoiros en Galicia. É un dos elementos ou recursos que máis se demandan. E existe unha rede de miradoiros que está, vai publicitar Turismo de Galicia como un instrumento para a promoción turística. E referido ao ese destino, concretamente, un pouco por centrarnos na Ribeira Sacra, anualmente colaboramos con Ribeira Sacra con determinados produtos turísticos orientados á cultura. Un deles é relacionado coa visita ás adegas e a Vendima, outro deles á ruta do Románico, outro precisamente foi máis recente, intentar combatir o feísmo mediante murais artísticos en esas medianeiras que, bueno, tanto nas cidades como incluso no medio rural impactan na paisaxe e outras actividades que desenvolve precisamente o Consorcio Ribeira Sacra. Tamén no Consorcio Ribeira Sacra a afectación sobre a paisaxe levounos a establecer unha liña de axudas precisamente para a estética das terrazas, dos toldos, etc., dos establecementos turísticos. E mantemos unha liña precisamente para mellorar esa estética. Outro deles é a implantación de sistemas de calidade ou a formación do sector. Bueno, por apuntar algunha cuestión máis, senón entraríamos na fase de debate, indicar que desde o punto de vista do turismo, non solamente o patrimonio material, senón tamén o patrimonio inmaterial é esencial, posto que detrás de cada paisaxe existe todo un relato e actualmente o turismo se vende a través de relatos, dun storytelling que lle podas contar a aquela persoa que está visitando ese lugar. Si detrás de cada paisaxe podemos explicar que é o que aconteceu durante 100, 1000 ou 2000 anos, e no caso de Galicia é bastante doado poder facelo, polo tanto, existe unha experiencia todavía máis intensa e, polo tanto, máis valorada. Bueno, deixo aquí, creo que deixei abertas moitas cousas, moitas cuestións e o deixo para o debate. Moitas gracias. Bueno, moitas grazas por asustarvos o tempo. Nos toca ahora Gerardo Pereiro. Sí, tens que cambiar, por favor. Nada. Sí. Non se fai falta isto, sí, tal vez. Sí, porque Non fai con streaming. Bon día
Bon día a todos. En primeiro lugar, agradecer o convite para estar aquí. Eu xa fui un bolseiro do Consello da Cultura Galega, por tanto, nos anos 90 volto á miña casa. O que sentín como parte da miña casa. Bueno, eu son Xerardo Pereiro, Pereiro con O, Xerardo con X. Son profesor de Antropoloxía e de Turismo Cultural na Universidade de Trás-os-Montes de Alto Douro, que é a Universidade Pública do Norte Interior de Portugal, unha universidade con aproximadamente 8.000 alumnos, con sede en Vilarreal. Eu non vou falar da Ribeira Sacra, vou falar da outra Ribeira Sacra, da Ribeira Sacra que nós estamos a traballar. Pódenme decir que parte da Ribeira Sacra é esta? Alto Douro Viñateiro? Moi ben. E máis alguén ten algunha outra hipótese? Empezo por esta imaxe e por partillar unha experiencia que nos desenvolvemos no proxecto Cultura que une entre Galicia e Portugal, que é colocar unha imaxe do Douro na Feira de Industrias Culturais de Pontevedra e analizar cal é a leitura dos visitantes. Todos eles din que é a Ribeira Sacra. Bueno, comezo con esta anécdota porque é bastante reveladora sobre o que aquí foi falado das percepcións, das multipercepcións da paisaxe. Vou falar un pouco entón do Douro e máis ben dun proxecto de investigación, do esbozo dun proxecto de investigación que estou coordenando desde hai un ano, un poquinho máis. É un proxecto de investigación á volta do turismo e da capacidade do turismo para desenvolver unha rexión do norte interior como é o Douro. É un proxecto financiado polo Horizonte 2020, polo Norte 2020 con 700.000 euros, liderado polo CETRAD, que é un centro de investigación multidisciplinar da nosa universidade. Multidisciplinar máis ligado ás ciencias sociais. Partillar un pouco algunhas das liñas de acción que estamos a desenvolver neste proxecto, que é un proxecto de investigación, pero un proxecto de investigación aplicado e un proxecto de coinvestigación e de cooperación que ten efeitos sobre o desenvolvemento do turismo na rexión, na partilla, no envolvimento dos axentes turísticos do Douro. Cando falo do Douro é moi difícil de delimitar o Douro, pero no proxecto delimitase o que é a NUT3, es decir, municipios dunha rexión ou microrrexión sobre a cal vou falar un pouquiño. Os objetivos do proxecto son investigar, pero tamén son investigar o turismo desde unha perspectiva un pouco diferente ao que ven sendo habitual en moitos destinos, desde unha perspectiva máis sistémica, holística, multidisciplinar, desde unha perspectiva máis integral. Tamén ten outro obxectivo o proxecto que é colmatar un pouco o foso existente entre as potencialidades dun destino como este e o seu desenvolvemento turístico. É dicir, as expectativas dos axentes locais veñan as masas. Masificación, sí. Porque as expectativas son moi grandes con relación ao desenvolvemento do turismo. Por tanto, estas son algunhas dos obxectivos do proxecto, os obxectivos centrais. A metodoloxía que estamos a utilizar é unha metodoloxía de investigación mixta, cual e cuantitativa, por unha equipa de 50 investigadores, 40 investigadores máis 10 bolseiros, o que representa un desafío tamén para o propio centro e tamén para a orientación dun proxecto tan grande e con tanta xente. Pero volto a destacar que a orientación é multidisciplinar e unha orientación holística con enfoque tamén antropolóxico destacado en este caso. Vou mostrar algunha das imaxes da rexión, do contexto, para quen non coñeza o Douro, tamén para facer promoción, divulgar un pouco este microdestino do norte de Portugal. E a orientación teórica, epistemolóxica, como dixe, é un pouco holística, ten unha abordaxe histórica tamén importante e unha abordaxe territorial. A paisaxe non se pode exportar, o turismo é unha actividade humana moi complexa, mas unha das características do turismo é que queramos que o territorio non se pode aínda trasplantar, ou polo menos unha parte, levar nas recordacións, nos souvenirs.
A visión estratégica do proxecto ten a ver non só coa innovación tecnolóxica, como é apuntado no título, como tamén con algunhas orientacións estratégicas, como son a coordenación da oferta, que é unha necesidade reivindicada tamén polos axentes turísticos da rexión, non só polos investigadores, a mellora da mediación e comunicación entre oferta e procura, a innovación tecnolóxica, e a innovación desde o punto de vista empresarial e organizacional. Por iso non só vamos falar no proxecto, estamos a traballar só con innovación tecnolóxica, como tamén con coordinación, con xestión, con planificación, e non apenas promoción ou comunicación. Algunhas notas do turismo no Douro. O Douro é unha rexión de 19, unha microrrexión de aproximadamente 200.000 habitantes residentes, datos de 2015, 19 municipios en tamaño un pouco máis grandes que os de Galicia. É un territorio moi especializado en produción agraria, especialmente vitivinícola, viño do Porto, viño do Douro, pero tamén espumantes, hoxe en día, como os do Vale do Barosa, e tamén há unha multifuncionalidade, non podo esquecer o aceite e outras producións agrarias, pero tamén desde aproximadamente os anos 90 se está a diversificar e a multifuncionalizar a produción económica desta rexión, nomeadamente con a introducción do turismo, nomeadamente impulsado tamén con a candidatura e aprobación pola UNESCO de tres patrimonios da humanidade. O primeiro, as gravuras rupestres de Foscoa, desde o ano 98, o segundo, e isto pode interesar a Ribeira Sacra, que para nós tamén vai ser un benchmarking, que é a paisaxe do Alto Douro Viñateiro como paisaxe evolutiva viva, desde 2001. E recentemente, como paisaxe inmaterial, cultural inmaterial, o sistema de produción do barro preto de Visallais, que é unhas aldeas do municipio de Vilarreal que producen un barro preto, un barro con arxila preta. Vou vos mostrar unhas imaxes. Algúns datos da oferta e da procura turística para coñecer un pouco cales son algúns dos nosos desafíos no proxecto. O Douro ten aproximadamente 4.300 camas, 255 establecimentos turísticos e en términos de procura, isto de 4.000 é importante saber porque nós non podemos ir aos mercados internacionais sin o Duero español. Se ríen de nós turoperadores, cando decimos que só temos 4.000 camas, algúns turoperadores internacionais. Temos que ir da man do Duero español, onde xa temos outra dimensión, outra escala para competir, para comunicar. Temos no Douro aproximadamente 212.000 hóspedes, turistas que pernotan, 300 e pico mil dormidas, e no Río Douro, que é o maior canal, non o túnel do Marán, o maior canal que nos temos no norte e talvez na Península Ibérica, temos neste momento 700.000 pasaxeiros, que non son turistas exclusivamente. Esta estadística é moi difícil de desagregar. Estes son algúns números para entender o desenvolvemento do turismo na rexión do Douro. E os pilares da oferta son, como xa dixen, os patrimonios culturais UNESCO, as viñas, os viños, as vendimas, moi ligados ás experiencias de noturismo, pero tamén a gastronomía e experiencias sensoriais. De feito, a paisaxe hai 5 anos era considerada o primeiro motivo para atraer na rexión, o patrimonio cultural construído, máis ben, inmaterial era o segundo e o terceiro a gastronomía. En este momento a investigación mostra que a gastronomía está a impor sobre a importancia da paisaxe nas multimotivacións dos nosos visitantes. Tamén temos outros pilares da nosa oferta, como son a seguranza, o benestar, as paisaxes, o turismo de natureza, a luz, as aldeas, as quintas do Douro, o convollo histórico e os cruceiros no Douro, que son en sí non son un transporte turístico, pero son un transporte turístico como experiencia turística, facer o convollo histórico do Douro, por exemplo, unha das experiencias turísticas da rexión máis importantes. Monumentos, a Orden do Cister, tamén os franciscanos, temos unha importante implantación da Orden do Cister e tamén dos franciscanos que consolidaron e deixaron estratigráficamente na rexión mosteiros moito interesantes para un turismo histórico, patrimonio material, patrimonio imaginario, desportos, vida activa tamén, camiñadas, trillos, bicicletas, que o novo desafío para a rexión que é facer un turismo con mobilidade verde, turismo máis creativo, responsable e un turismo máis sustentable neste sentido.
Algunhas imaxes da rexión, para quen non coñeza, imaxes que ás veces son tamén lidas por algúns como Ribeira Sacra, tamén algunhas experiencias, Douro Superior, unha imaxe do Barro Preto e dos novos usos na gastronomía por parte do novo túning cultural que algunhas empresas de xovens están a tentar desenvolver. Rui Paula, un cociñeiro do Douro que é unha estrella Michelin, ante que o estrela Michelin sexa no Porto, el, de certa forma, criouse no Douro e do Douro e o restaurante do Douro pois axudou ao seu currículo. Estes son os consultores externos do proxecto, Greg Richards, Noel Salazar, Agustín Santana, da revista Pasos, e Xavier Font, que nos están, de certa forma, como consultores externos tamén a avaliar externamente o proxecto, a revista que está asociada, a revista Pasos, que moitos coñecen. Destacar tamén outro punto deste proxecto que me parece un grande desafío. Falaba antes de coinvestigación con persoas, con institucións e con entidades. Estas son algunhas das institucións envolvidas no proxecto, desde a AETUR, que é a máxima asociación de empresarios turísticos do norte interior de Portugal. Estamos a colaborar con Turismo de Portugal, con Porto e Norte, con os municipios, con asociacións de desenvolvemento local, con as cámaras, asociacións de hotelería, etc. E con grande participación e envolvemento do proxecto. De feito, son eles os que piden ser entrevistados, que piden ser inquiridos, ou que queren dar voz a todos nunha estrategia de investigación máis participativa e máis participada. No proxecto do Eurotour integramos neste momento 11 bolseiros que foron contratados a nivel internacional para responder a algunhas das liñas do proxecto. De feito, temos italianos, temos brasileiros, temos unha española, galega, até temos portugués incluso. É moi interesante tamén o propio efeito do proxecto porque criamos emprego, estamos creando emprego tamén na área do turismo e é moi interesante tamén para nós, en canto a Universidade de Renovación, da relación entre investigación, xovens investigadores e docencia. E xa para ir concluindo, cales son as liñas de investigación do proxecto e en que sentido estamos a camiñar? 4 liñas. A primeira, estamos a traballar a oferta turística, a segunda, a imaxe e os relatos turísticos, como foi falado, o storytelling, como a importancia da comunicación no turismo. Unha terceira liña que envolve, de certa forma, dúas, que é cal é a procura turística, a demanda da rexión, cal é a procura e que procuran, e os efeitos do turismo. Son como dúas subliñas nunha. E, finalmente, estamos a traballar sobre marketing digital e novas tecnoloxías. Algúmas notas sobre esta liña. A primeira, a oferta turística, estamos a avaliar o potencial turístico, pero tamén ver os problemas da oferta turística, as políticas, as empresas, cal é o diferencial turístico do Douro con relación a outros destinos ibéricos e internacionais, cal é o grado de diversificación da oferta turística, os problemas de coordinación, as necesidades dos axentes turísticos, que camiños podemos construir entre todos para a sustentabilidade e a responsabilidade turística, como ultrapasar a nosa sazonalidade. A sazonalidade é evidente no Douro, absolutamente ligado á experiencia dos cruceiros no Río Douro, moi centrada nos períodos navegables, aproximadamente agora desde xaneiro, febreiro, hasta quase novembro. Estamos a estirar un poquinho o período da navegabilidade do Río Douro. Basicamente, é como se constrói a hospitalidade. A palabra chave na primeira liña é hospitalidade. O turismo é esencialmente a hospitalidade. Mercantilizada, se queren, pero hospitalidade. Estas son algunhas das liñas que traballamos. A segunda liña ten moito a ver, coordenada polo meu colega Carlos Márquez, ten moito a ver con a imaxe e os relatos turísticos sobre o Douro, é dicir, que se conta sobre o Douro, non só as contas, como tamén o turismo está cheo de un economicismo a veces moi abusivo, donde os aspectos cualitativos, os aspectos do relato, son a veces esquecidos nas investigacións científicas ou son secundarizadas ou non ben valoradas. A noso interese é cruzar o cualitativo e o cuantitativo para entender cal é a imaxe e o relato que se constrói desde dentro e desde fora da nosa rexión. De feito, estamos a inquirir
estamos a avaliar as feiras internacionais, a forma de comunicar o destino, a influencia do cinema, da literatura, dos propios postos de turismo, as redes de información turística, a imaxe pública, privada do destino, que imaxes se levan, que soños levan os turistas do Douro, cal é o uso das novas tecnoloxías e cales son os relatos que les constroen nas redes sociais. A terceira liña, ya para ir concluindo esta primeira intervención, vai traballar a procura e os efeitos, que coordenada aquí por dúas colegas do CETRAG, Ana Paula Rodríguez e a Lucía Oca, que tamén membro do Consello da Cultura Galega. E esta terceira liña ten como obxectivos construir o perfil social e económico dos visitantes, pero tamén estudiar os efeitos do turismo na población local e os efeitos do turismo, da experiencia turística nos turistas. Há moitos estudios e, cando falamos dos efeitos do turismo, se pensan de unha forma linear sobre as comunidades receptoras, pero nós entendemos os efeitos do turismo non nun sentido negativo, ás veces de impacto, como nun sentido máis plural e máis poliédrico. Intentamos entender tamén os efeitos do turismo nos propios mercados emisores. Como facer isto, como estamos a facer isto, sería... Nesta perspectiva estamos a estudiar desde os efeitos ambientais, sociais, culturais, económicos e tamén as experiencias colectivas de certo turismo comunitario e de empreendedorismo realizado pola población local, tamén desde unha perspectiva de xénero. No Douro temos algunhas experiencias de emprendimento de mulleres en turismo rural e de asociación de empresarias de turismo rural que están a liderar proxectos de turismo moito interesantes e que marcan unha diferencia con relación a un territorio moi patriarcal, masculinizado no pasado. A última liña, xa para concluir, está coordenada polo meu colega Mario Sergio Teixeira, ten a ver con o marketing digital e as novas tecnoloxías de comunicación. Por un lado, queremos coñecer cual é o uso das ferramentas de marketing digital polos axentes turísticos da rexión, cal é o uso das novas tecnoloxías, pero por outro, en comparación tamén con outros destinos, pero por outro, tamén cal é o uso das tecnoloxías por parte dos visitantes, que importancia dan, que dificultades se encontran, tamén para intentar achegar solucións, pero por outro tamén estamos a construir realidade virtual, realidade aumentada, un protótipo de realidade aumentada para ir ao Sacarneiro a experimentar, a experienciar e analizar as experiencias e as emocións dos visitantes ou dos potenciais visitantes frente ao Douro, unha realidade tanto virtual como realidade aumentada. Por tanto, estamos tamén elaborando estrategias de aplicación de ferramentas de marketing digital coordenadas con os axentes turísticos da rexión e desenvolvendo tamén protótipos de plataformas digitais máis interactivas que permita, isto é feito por enxeñeiros, en colaboración con economistas, con sociólogos, con antropólogos, por tanto, é un traballo feito de forma interdisciplinar e multidisciplinar entre enxeñeiros e cientistas sociais. Neste sentido, estamos tamén a construir un software para un protótipo de cabina, realidade virtual, que vai ser posible utilizar no aeroporto Sacarneiro, que é un dos nosos principais emisores, nas feiras de turismo en Fitur, a Betel en Lisboa, vamos ir a Berlín, vamos ir a Londres, probablemente, a investigar en primeiro lugar, vamos ir aos mercados que atraímos ou queremos atrair ou desexamos atrair. E, de momento, esta xestión do proxecto, de momento, ficaba un pouco por aquí. Era un pouco partillar esta experiencia e calquer cousa. Falamos. Muito obrigado. Obrigada, Gerardo. Bueno, empezamos David, non sei se ti queres... Vale. Empezamos entón o debate. Temos, como vos dicen, bueno, 40 minutos aproximadamente, 45 minutos, vale? Entón, como sempre, se queredes facer algunha pregunta, por favor, dade o voso nome e falade co micro porque emítese en streaming e a xente pode seguir o debate. Hola, buenos días. Yo le quería preguntar a Gerardo en relación ao seu estudio se tens já algún tipo de conclusión en cuanto aos termos de cualidade turística do Douro, os termos de cualidade turística
do Douro, se acha que há un turismo masivo na área, se se están a gerir ben, e cual acha que vai ser o futuro do Douro, desa área do Douro. Vamos lá ver, o futuro, eu non sou cientista social, sou antropólogo, non sou adiviño, non, é moi difícil adiviñar o futuro. Sin que podemos, de certa forma, anticipar ou prever quais son as tendencias, estudar as mudanzas ou tamén contribuir, de certa forma, con coñecimento para orientar esa mudanza. Neste sentido, a cualidade, o estudo da cualidade está a ser desenvolvida pela liña 3 e pela liña número 2 do proxecto, e aínda non temos así grandes resultados, porque aínda non temos os resultados da inquisición das entrevistas. Vamos a facer entrevistas cualitativas e observación participante en 250, 260 establecimentos de aloxamento turístico. Por tanto, aínda non temos os resultados. Mas sim que temos algúns resultados de datos secundarios e de pretestes con datos etnográficos relativamente á cualidade, mas relativamente tamén a taxas de ocupación, outros indicadores. A taxa de ocupación no Douro é moito baixa. Falaba antes das baixas expectativas. É aproximadamente cerca dun 30% se ocupa normalmente. Por tanto, é moito baixa. Temos moi poucos turistas no Douro. Un poucos turistas no sentido da OMT, isto é, persoas que pernotan na rexión. Temos moito excursionismo, moitos visitantes, excursionistas de día, pasaxeiros, é dicir, con a abertura do túnel do Marán, que era maior, o Marán é unha montaña, que para quen coñece o norte de Portugal, que de certa forma separou física, orográfica e simbólicamente o litoral e o interior. Vilarreal, que é a cidade que está como a 95 km da cidade do Porto, en tempo podería ser anteriormente, antes do túnel do Marán, que é o túnel de maior longitude da península, 6 km, transformou desde maio de 2006 a relación entre o litoral e o interior e aumentou as comunicacións. De facto, o tránsito é impresionante. Esa infraestructura está a transformar as mobilidades e as accesibilidades no destino Douro e até no norte interior. Mas o que nós estamos a observar e que vamos a observar no proxecto é até que ponto ese túnel do Marán favorece ou non o turismo ou o excursionismo, o ida e volta. Non sei se me fiz entender. Entón, por un lado, as infraestructuras poden axudar ao turismo, mas poden non beneficiar todo o desexable para os destinos. Por tanto, as expectativas son moito grandes e as realidades empíricas son moito baixas. A taxa de ocupación é moito baixa, temos só 200.000 turistas na rexión, temos moitos pasaxeiros, temos o Douro está a favorecer a cidade de Salamanca. O Douro, por exemplo, envía a través dos circuitos de turismo de cruceiros aproximadamente 25.000 persoas por ano nas visitacións á cidade de Salamanca, só prácticamente con a empresa Douro Azul. A empresa Douro Azul é a maior empresa de cruceiros de Europa e unha das do mundo. Non sei se saben, é o turoperador ou empresario máximo Mario Ferreira. É un exemplo, mas é un exemplo de como o turismo pode ter demasiadas expectativas e non beneficiar tanto un destino como este. Entón, as expectativas son construir un turismo, expectativas locais, as expectativas dos investigadores son construir un turismo responsable, son construir un turismo máis adecuado ao contexto, un turismo máis sustentável, máis durável, con baixos impactos negativos, mas volto a reiterar o que dixo no inicio, as expectativas locais son veñan as masas, deixanos diñeiro, queremos desenvolver, porque é unha rexión que continúa en proceso de despoboamento desde os anos 60, desde 1960. Non sei se me fiz entender. Hola, bons días. Son Elías Torres da Universidade de Santiago de Compostela. Quería preguntar se entendín ben a José Manuel Rodríguez, que creo que expuxo 3 posibilidades de, digamos, de publicidade ou de relación cos
problemas que podería ter o turismo en relación á Ribeira Sacra. Un era non facer publicidade, outro é facer publicidade como até agora, digamos, e outra procurar unha publicidade que procurase a cualidade, digamos. Supoño, aínda que non é obxecto da miña pregunta, que cualidade quere dicer máis respeito, menos un turismo máis aliado, menos agresivo, supoño que isto, e tamén, en fin, que xere beneficios económicos. Eu quería preguntar, porque creo que foi posta de parte sumariamente, sobre a primeira posibilidade. Neste caso, como creo que moitos outros, non se contempla a posibilidade de deixar de facer publicidade para ver que acontece, porque non só hai digamos que o atractivo turístico non se baseia só nunha publicidade, basease en discursos sobre determinadas zonas, e con iso poder, ao menos, observar como funcionan o tipo de turistas non atraídos, ao mellor, por esa publicidade inmediata, como pode funcionar eses discursos en relación ao propio uso, que tipo de persoas veñen para despois, ao mellor, elaborar unha publicidade, esa sí, que vaya e que poda precisar mellor os obxectivos. E digo isto porque eu creo que cando o discurso está creado e os modos de uso están elaborados, é moi difícil reverterlos por máis que se queira modificar a publicidade sempre que ela exista. Bueno, eu creo que é bastante difícil identificar que, ou polo menos deberíamos aclarar cal é o tipo de discurso que existe na promoción turística, en concreto da Ribeira Sacra. Evidentemente, na túa pregunta xa tomaches posición, non? Dicindo que a promoción que se fai agora é a promoción do número, da masa, así, sin máis, non? Bueno, eu entendín que comentabas eso, non? A ver, o que hai que configurar precisamente é o que comentaba antes, non? O relato do destino. E ese relato do destino, en el caso de Ribeira Sacra, está baseado, como se explicou aquí, non? Un elemento, non? A posibilidade de posicionar a Ribeira Sacra como ben patrimonio mundial, non? Si se pretende que se aprobe por parte de un organismo internacional recoñecido prestixio que a Ribeira Sacra se poda ter declarada como patrimonio mundial, é porque desde a administración o que se quere turísticamente tamén vincular unha cousa a outra, non? Ese é un pouco o relato. En o caso de Ribeira Sacra, especialmente, e o digo porque se utiliza en moitos casos como un exemplo cara a outros geodestinos en Galicia, non? Evidentemente ten recursos especialmente atractivos, pero eu creo que en toda Galicia, máis ou menos, tamén se podían atopar o mesmo. O problema, sobre todo, está no interior. A costa parece que sempre é máis doado poder vendela turísticamente, non? Pero si se ten percibido en este momento como un destino que fixo as cousas ben ata o momento, no caso de poder promocionarse con esa idea, e a proposta de renunciar a todo tipo de promoción para ver como evolucionan. Hombre, en este momento temos un departamento de estudios que analizamos cal é o perfil do turista, que o que busca, por iso comentaba antes, non? Pues estaba falando deses tres elementos básicos que van buscando e que son, se repiten e varían algo, non? O turista internacional, o nacional e o galego, non? Evidentemente se estudia, se analiza e se posicionan en determinados mercados, non? Se ve que mercados son os que están, son máis proclives a poder visitar a Ribeira Sacra. Tamén a tipoloxía, por exemplo, a tipoloxía de establecementos onde poden pernoctar. Seguramente sabedes que na Ribeira Sacra hai moitas casas de turismo rural, hai dous paradores, contando o de Monforte tamén, non? En edificios patrimoniais, pero non hai unha especial oferta hoteleira ou incluso de apartamentos, non? Na Ribeira Sacra, non? A posibilidades están máis ben selladas ao turismo rural, non? Home, neste caso, eu creo que os
como se decía antes, non? Os propios residentes locais non queren renunciar ao turismo, é unha fonte de riqueza. Ningún destino renunciou á posibilidade de desenvolvemento turístico. O que sí é a orientación cara a esa calidade, non? Outro dos elementos, non? Pois agora se quere acreditar como un destino SICTED, que é unha, bueno, é unha fórmula a través do Ministerio de Turismo, mediante a cal, bueno, un sistema de calidade, non? Donde se recoñece o destino e se recoñecen as empresas que ofrecen os servicios que teñen relación co turismo, non? A aposta pola Q de calidade turística, non? O que comentaba antes, esa colaboración dende hai máis de 10 anos, mediante un convenio e un plan de dinamización turística para a Ribeira Sacra, non? Que estaba orientado, sobre todo, aos seus recursos culturais, patrimoniais. Home, a miña percepción é sempre a de que a Ribeira Sacra se ten posicionado dunha maneira singular e moi positiva. E eu non deixaría de promocionar a Ribeira Sacra. Eu creo que os fluxos turísticos en este momento son perfectamente asumibles todavía. De todas formas, evidentemente, isto é unha... Ribeira Sacra non é como outros destinos. E, ademais, estamos falando dun territorio amplo. Os medios de comunicación son complexos na Ribeira Sacra, son moi difíciles. Tampouco é sencillo visitar toda a Ribeira Sacra nun fin de semana. Entonces, bueno, sí se distribúen por todo o territorio, ¿no? No sei se contesto con esto, porque é como moi complicada. ¿Cuál é a estrategia para modificar eventualmente o tipo de eventual turista que se quede? Temos unha palabra aquí collida. Hola, Teresa Nieto. Eu quería preguntar en relación co expediente mundial, un pouco no sentido de que un dos problemas desas declaracións é a identificación dos valores, dos elementos que se integran, das relacións entre os elementos, de identificación do territorio que se vai proteger desde un conceptos que a propia declaración de mundial requiere, que son a autenticidade, a integridade, pero que tamén ten que atender a intelixibilidade, é dicir, que este territorio se simple, se entenda como soporte da memoria e ao mesmo tempo a funcionalidade, e a funcionalidade desde unha visión de xestión integral do territorio que ten tamén os aspectos a xestionar o turismo, as demandas de esa xestión tamén se teñen en conta ou se van ter en conta a hora de identificar e delimitar o ámbito territorial que se debe recoñecer e proteger, e que ten que servir non só aos efectos de protección, sino tamén a esas outras cuestións. Neste momento se está a traballar na declaración de bien de interés cultural. Outro é un proxecto que, se non temos a primeira parte, non podemos optar a segunda. O sea, o máis importante é se Ribeira Sacra quere ser un bien de interés cultural. Porque se a propia población, se os concellos non teñen interés en elo, entonces non hai por que seguir. O máis importante é, si porque tanto UNESCO como la OMT lo que establecen como un elemento fundamental é a relación entre a poboación e o territorio. Se a poboación non quere conservar o seu territorio, lo cual non quere decir fosilizar unha paisaxe, sino permitir a súa intervención de acordo con unos criterios que manteñan ese concepto de autenticidade e de integridade. Por moito que a Xunta de Galicia, por moito que o Ministerio de Cultura, por moito que a UNESCO quera protexer ese territorio, quenes van a ser os protagonistas do mesmo son as comunidades. Se esas comunidades non asumen ese reto, non hai nada que facer. Neste momento, comentaba David un caso moi interesante, ¿no? Tú decías, la gente del entorno consideraba que la reserva era un lugar de prohibición. Si la población considera
que ese espacio es un lugar de prohibición, nadie acepta la prohibición. Si la comunidad considera que ese es un lugar de desarrollo, de progreso, de posibilidad de mejorar su situación económica, entonces podemos contar con la población. O que se está a traballar neste momento con a declaración de Vic é intentar que todos os axentes do territorio, mediante mesas de colaboración, mesas de intervención, plantexen as súas necesidades. Si unha adega, si un vendemiador necesita modificar a súa adega, ampliar a súa adega, abrir máis ocalcos para aumentar a produción, ese territorio non é un monumento, ten capacidade de transformación e habrá que ver as vías que posibiliten esa modernización. Outro tema que interesa moitísimo a xente que está na Ribeira Sacra. Nosotros estamos traballando nunha viticultura heroica. Podemos utilizar sistemas para o movemento dos capachos cas uvas no momento da recolleita? Pois habrá que habilitar sistemas que permitan, con un impacto o menor posible, facendo as cousas con sentidiño, que como se fixeron en moitos casos hasta ahora, en outros non, pero en moitos casos sí. Os sistemas que teñen de explotación da viña, en moitos casos son sostibles xa por si mesmos. Entonces, o que hai que contar de unha maneira imprescindible mediante mesas de colaboración coa poboación é a incorporación desas comunidades á protección do seu patrimonio. Si o que está máis cerca do territorio está infrinxindo porque sí, porque considera que debe de facer así, ninguna institución vai a poder reconducir, porque cando chegue ao territorio o mal xa estará feito. Se asumimos que a comunidade pode ter un papel fundamental para narrar o territorio, para novelar o territorio, para recoller o patrimonio inmaterial, se contamos con todo eso, a conservación dese territorio será moitísimo máis fácil e estaremos apostando cara ao futuro, cosa que, senón, eu penso que non vai ser posible. Entonces, na delimitación, os concellos, a poboación, as agrupacións culturais, todos teñen o seu papel. E desde ese punto de vista, eu penso que remando todos na mesma dirección, o barco chega a porto. E cando digo todos, non só me estou referindo á poboación, me estou referindo tamén ás institucións, ás administracións que teñen competencias nesos ámbitos. Moitas veces, cando estás en Ribeira Sacra, estás ou en Lugo ou en Ourense. Non. Ribeira Sacra é o Cañón do Sil, é o Cañón do Miño. E iso dá igual que sea Ourense, Diputación de Ourense ou Diputación de Lugo. A colaboración entre a Xunta, o Ministerio, os concellos e as diputacións son fundamentales. O feito de que Ribeira Sacra conte con un consello regulador e conte con un consorcio é fundamental, porque son xa elementos que están unindo o territorio, que están facendo un traballo común a favor de todos. Non? Un segundo, Iago. Nesa liña, bueno, eu quería tamén preguntarte si no que é a declaración de Vic, que evidentemente é o primeiro paso, en que liñas estades traballando? É dicir, ademais da delimitación da paisaxe, que equipo hai, que estades analizando, como ides facer a declaración, estades traballando coas comunidades locais, ou é algo que ven, bueno, non creo que veña de fora porque xa o estás dicindo, pero normalmente as declaracións moitas veces non contan precisamente coas comunidades locais. Entón, a mí me parece unha declaración moi complexa, non é o mesmo declarar un monumento que declarar unha paisaxe e, ademais, creo que hai que poñer as bases porque precisamente a paisaxe incluirse agora na nova lei de patrimonio cultural. Entón, un pouco como estades, así brevemente, traballando, non? Pois,
Efectivamente, a declaración é unha declaración moi difícil. Estamos con de estudo que engloba, perdón, que engloba 24 concellos, que son todos os que están no Consorcio de Turismo. Estamos traballando con o que sería unha zona de máxima protección en torno a 37.000 hectáreas. Estamos traballando con unha zona de amortecemento, identificando que serían os dos niveis de protección que mantén UNESCO, es decir, a Core Zone e a Buffer Zone. Estamos buscando autenticidade e integridade máxima en esa Core Zone e estamos incluindo unha serie de elementos externos ao que é o cañón, como poden ser enclaves fundamentais para contar a nosa narración, a nosa historia do territorio, como pode ser San Pedro de Rocas, como pode ser o Mosteiro de Monte de Ramo, que en certa maneira é onde surxe ese término de Ribeira Sacra no documento do século XI, incorporando entonces elementos que xa teñen a declaración de Vic de forma independiente como monumentos. Todos esos bienes de interese cultural incorporaríanse a esa zona de máxima protección. Esos elementos xa teñen a súa contorna definida, polo tanto, a declaración de Vic englobaría esas delimitaciones previas. Estamos incorporando para hacer a delimitación de territorio aqueles elementos que xa teñen por sí declaración, sea xenérica, como son as torres, as fortalezas, como son os cruceiros, os petos, como son os hórreos, todos esos elementos que xa están nos catálogos de cada uno dos concellos, nas normas subsidiarias de planeamiento e que xa teñen unha protección de por sí, se incorporarán. Polo tanto, a zona a protexer en gran medida está xa incluída nas figuras de protección da paisaxe ou de patrimonio cultural. E o gran problema que temos é que o número de propietarios de parcelas na Ribeira Sacra é moitísimo maior que noutras zonas que non están no cañón. É dicir, mentras zonas como pode ser Valdeorras, as parcelas son moitísimo maiores, na parte do cañón, da Boca Ribeira, do Sil e do Miño, as parcelas son moito máis pequenas. Polo tanto, o número de propietarios que van a estar que van a verse afectados va a ser moitísimo maior. En esos casos, eso supone unha complexidade moitísimo moi grande para a tramitación do expediente de Vic. En canto a equipo é un equipo interdisciplinar onde están traballando arqueólogos, geógrafos, sociólogos, antropólogos, etnógrafos, historiadores do arte, economistas, seguro que me queda alguén, intentando recoller o que o patrimonio natural, o patrimonio de edafólogos, o patrimonio natural, todo o que ten que ver coa gandeiría e con a agricultura e o patrimonio cultural. En esa fase estamos. Non sei se me queda algo máis por... De momento, as comunidades locais como reaccionan? É dicir, ven como algo positivo, están en contra? Con expectación. O gran problema é que Ribeira Sacra levanta moitísima atención na prensa, na radio, nos medios de comunicación. Entón, neste momento en que estamos rematando xa prácticamente para entregar o que é a delimitación, esas tres líneas de contorna, a máxima protección, a core zone, a buffer zone, a zona de amortiguamento e a zona de estudio, pois neste momento en que estamos a piques de presentar esa primeira proposta, non é a proposta definitiva, é a proposta
que a Consellería vai estudar e no momento en que a Consellería faga o estudio se presentará ás comunidades para que elas incorporen, plantexen dudas, plantexen suxestións, que seña, non? Nese momento é cando habrá as mesas participativas sobre unha proposta inicial. Entón, xa se han mantido algúns contactos a nivel de algúns dos axentes previos e esperamos que ao largo do verán poda empezar todo este proceso participativo que eu penso que é fundamental para que a candidatura teña éxito. A candidatura ou a proposta de Vic, o sea, si non, pois non haberá nada que facer. Espera, que Carlos pediu primeiro a... Espera, que te dean o micro. Cando falas de comunidades, Ana, estou entendendo concellos, non? Comunidades, hablasteis con alguna asociación, con vecinos, con tal, porque desde mi experiencia cercana de familiar na Ribeira Sacra, la gente y la población no sabe, no conoce. O sea, hay un desconocimiento brutal. Entonces, cuando simplemente esa puntualización, cuando hablas de comunidades... Hablo de mesas participativas. Pero todavía non os hicisteis. Non, porque temos que ter ben definido o que é o territorio, non? Poder dicirlle a usted a parcela incorpórase nesta parte e con estas características, non? Entonces, eso, hasta que non este pechado, pois é unha, o sea, non ten ningún sentido. Cando falamos de axentes, falamos das administracións, falamos, o sea, das administracións autonómicas, da administración municipal, pero estamos falando tamén de asociacións culturais, asociacións empresarios vinculados ás adegas, vinculados ao turismo, vinculados a calquera actividade que poda ter influencia no tema que estamos a tratar. As cousas, entre todos, se fan mellor, non? Pediu Carlos a... No, ha estado muy bien la pregunta de Teresa y la contestación de Ana, ¿no? Digamos que la participación pública de la gente y la identificación con ese espacio, primero para que sea un bien de interés cultural y luego para que sea patrimonio de la humanidad, sobre todo en el segundo escalón, que es un tema fundamental, ¿no? Bueno, hay una, como conoces, Ana, hay una historia anterior de toda una documentación amplia, de un equipo amplio de la Universidad de Santiago, en donde llegó una limitación restrictiva, que prácticamente es la que en este momento estáis definiendo, me da la impresión, en estos momentos, en donde se llegó a la conclusión de que la delimitación de bien de Vic tenía que ser muy restrictiva de lo que es el espacio en este momento de la Ribeira Sacra, porque si no entraba, digamos, en muchos conflictos, como acabas de decir, ¿no? Esa delimitación restrictiva de lo que es la delimitación del Vic prácticamente son los cañones, y luego es muy importante el establecimiento de ese área de respeto, en donde, digamos, hay una permisividad mayor, ¿no? Los agentes que están actuando sobre todo este territorio no son solamente los particulares. De hecho, en esta mesa iba a estar Augusto, digamos, que conocemos todos y que tiene una visión bastante crítica respecto a lo que en este momento está sucediendo respecto a la Ribeira Sacra. Él dice que la Ribeira Sacra admite una visión desde lejos, pero no admite una visión desde cerca. Desde cerca se ven problemas, incluso problemas de cómo en estos momentos está actuando incluso el propio Consejo Regulador, ¿no? Con una cierta flexibilidad que no sería admisible desde esos planteamientos de la autenticidad y la integridad, ¿no? En este sentido, yo creo que los procesos de participación y de educación aquí en estas
intervenciones, incluso la David Salvador por la mañana, se habló de ese papel fundamental de la educación, los considero fundamentales. Lo que pasa es que los intereses pueden ser tremendamente contradictorios, tanto en la delimitación del BIC como la delimitación del área de respeto. Por tanto, en esos intereses contradictorios, la Administración no puede pasarse años y años, porque ya llevamos por lo menos 3 años con esto y tiene que tomar una decisión. Es decir, la Administración no se puede, un poco la respuesta que tú has dado, si la gente no es partícipe de este proceso, no se puede hacer nada. Yo sí creo que se puede hacer. Es decir, yo creo que la declaración de BIC sería una decisión valiente de la propia Administración en ese espacio restrictivo y con esa área de respeto, en donde nunca va a ser posible el integrar todos los intereses conflictivos que pueda haber ahí, ¿no? A través de esa declaración de BIC habría que apostar por que sea un patrimonio de la humanidad. Pero uno de los problemas que tuvimos, el equipo que estuvimos trabajando prácticamente durante 2 años con esto, es la dificultad para transmitir a la UNESCO la autenticidad y la integridad de todo este patrimonio. De hecho, tú, José Luis, has dicho algo importante, que no se trata solamente de políticas turísticas, se trata de políticas forestales, se trata de políticas urbanísticas, en donde la UNESCO no admite que un bien sea patrimonio de la humanidad si no hay un plan de gestión, por lo menos si no hay un plan de gestión avanzado. Entonces, en ese plan de gestión, aparte del cumplimiento de una serie de normativa que establece la propia UNESCO, que tú conoces muy bien, Ana, para que eso sea patrimonio de la humanidad. Quiero decir con esto que el proceso del BIC es un proceso inicial, en donde debía haber, con ese planteamiento que propusimos en un momento, más restrictivo, una decisión valiente de la Administración y no dilatarlo en el tiempo. Es decir, esos procesos participativos pueden dilatarse en el tiempo todo lo que queramos. Y a partir de ahí, empezar en el cumplimiento correspondiente de lo que nos está diciendo la UNESCO, con las guías prácticas de todo lo que hay que hacer, en donde ese proceso participativo se puede dilatar en el tiempo en 2 o 3 años para que todo el mundo se sienta identificado. Pero me da la impresión, mi Manolo Chaín, en este momento, que no lo podéis dilatar en este momento, que tenéis que tomar una decisión y a partir de eso, con ese planteamiento más restrictivo, bueno, ahí avanza todo un proceso en donde la propia sociedad lo va integrando, lo va haciendo suyo y va viendo esos valores que antes decía David Salvador como parte de una rentabilidad futura, ¿no? Yo creo que el proceso va más por ahí que ir dilatando todo esto en distintas etapas, en donde nos podíamos dormir en 3 y 4 años con todo ese proceso participativo. Porque los intereses son muy contradictorios. Si hubiera estado aquí José Luis Rodríguez, hubiera planteado claramente una ampliación del patrimonio de humanidad, tú antes lo has dicho un poco como imagen de marca turística, pero es más allá de la imagen de marca turística, con planteamientos distintos de los que está siguiendo más restrictivos en este momento la protección del patrimonio cultural, ¿no? Bueno, no sé si... Sí. Vamos a ver, son muchas cuestiones las que planteas. Yo voy a intentar responder algunas de ellas. Ya vi que Manolo Chaín pidió la palabra. Pero no, bueno, porque yo de la gestión que lleva la Dirección Xeral, yo no puedo responder. Yo puedo responder el trabajo que a mí me encargo en este momento y que estamos a punto de entregar. De cuál va a ser su... no me corresponde a mí. Desde luego... el trabajo que realizó todo el equipo coordinado por el Valedor do Pobo Galego fue pues, un equipo interdisciplinar que puso las bases de lo que ahora se está haciendo, intentando mantener esos criterios iniciales que se planteaban de establecer una máxima protección en un espacio mínimo, porque además UNESCO no tiene ningún inconveniente a que la zona de máxima protección sea mucho más pequeña que la zona, la buffer zone, la zona de amortiguamiento, llamémosle así, ¿no? Entonces, hay que asegurar
el 100% de integridad y de autenticidad en X parcelas y dejar que lo otro pues, siga evolucionando como se pueda. Hombre, yo creo que tal como están ahora los criterios de UNESCO y esa idea de mantener un turismo sostenible, es impensable completamente, pues construcciones en lo que es el cañón. Construcciones que afecten a ese desarrollo del paisaje. Mantener construcciones, hacer otras nuevas con los mismos materiales, con los mismos criterios, sin que sea un plagio, metiendo arquitectura moderna, no habría problema, pero manteniendo esa unidad de materiales, pues probablemente ahí tampoco habría muchos problemas. Indudablemente, la declaración de Vic se puede hacer. Mañana haya la colaboración o no de las comunidades. De eso no hay duda. ¿Qué pasa? Que sabemos que aseguramos mucho mejor ese BIC si hay un respaldo de la comunidad. Entonces, aunque sí se puede hacer, lo idóneo sería buscar pues, esa colaboración de las comunidades, que son las que están directamente pues, podando la viña, reconstruyendo una escalera para acceder a un bancal o pues, sulfatando, ¿no? Entonces, la declaración obviamente se puede hacer en cualquier caso, pero yo planteaba que podía ser interesante, que yo creo que es fundamental, ese apoyo de las comunidades autónomas y en cuanto a las comunidades locales. Y en cuanto a lo que dices de educación, lo comentaba David hoy por la mañana, probablemente hay generaciones con las que ya no se pueda trabajar mucho o los resultados sean muy pocos, pero cuando las cosas se hacen desde la infancia, ahí se genera un sentimiento y una forma de ver las cosas diferente. Y entonces el trabajo de la educación es fundamental. Y yo que trabajo en la universidad, si no confiara en que con eso se transforma el mundo, pues cerraría el chiringuito y me dedicaría a otra cosa. En cuanto al plan de gestión, si no tenemos plan de gestión es que ya no pasamos del BIC. Es decir, ya con la nueva ley de patrimonio tiene que haber un plan de gestión. A mí me preocupan muchísimos temas en torno al plan de gestión. Veíamos un territorio artellado, vertebrado por 2 ríos y donde las embarcaciones no son embarcaciones que sean eléctricas o que tengan energía solar. No, seguimos utilizando combustibles fósiles y vamos a vender eso porque ¿qué aceptación tienen los catamaranes? Es uno de los grandes atractivos. Otra cuestión, las carreteras son infames. Bueno, se hacen muchas cosas para mejorarlas, pero las carreteras son las que son. Esta Semana Santa, moverse por la Ribeira Sacra era tener que hacer pasos alternativos, porque encima los de Madrid cuando vienen con 4x4 y por medio de la carretera. En unas carreteras de 4 metros era imposible, con lo cual hay que habilitar un sistema para el traslado de la gente, probablemente que sea sostenible y que cada uno no lleve su coche, porque no es lo mismo mover 60 coches por esas carreteras que pues, un transporte colectivo. Y otro tema que a mí me preocupa muchísimo y creo que dentro de la gestión también hay que tenerlo previsto es que en el 18, en el 19 o en el 20 llega el AVE y llega el AVE a Orense. Orense es pues, el paso a la Ribeira Sacra y probablemente pues, habrá, o desde Monforte, que son las 2 grandes núcleos de... ¿Y qué vamos a hacer con la llegada de los visitantes, para no llamarles turistas, de los visitantes cuando llegue el AVE? Pues también es algo que tendríamos que tener previsto, porque la Ribeira Sacra no se visita en un día. Tendremos entonces que habilitar sistemas para hospedar a esa gente, ofrecer camas. ¿Cómo los vamos a ofrecer? ¿Tenemos turismo rural? Sí, pero, por ejemplo, sería imprescindible tener un portal que nos permitiera desde ese portal único poder acceder a todos la oferta hotelera, ya no solo de casas de turismo rural, sino de apartamentos, sino de... Entonces, en cuanto a la gestión, yo tenía planteadas algunas cuestiones, porque no solo tenemos turismo cultural, tenemos ecoturismo, tenemos enoturismo y tenemos que dar respuesta a cada uno de esos perfiles, ¿no? Entonces, creo que en este momento la gestión es fundamental. Efectivamente, el crecimiento tiene que ser un crecimiento manteniendo, al menos en esas zonas de máxima protección, esos conceptos de integridad y autenticidad y
y si no, pues estaremos jugando a otra cosa o podemos optar a otras cosas, pero no a patrimonio mundial. Entonces, hacer las cosas como se han hecho hasta ahora y manteniendo una serie de criterios, manteniendo un paisaje, pues es imprescindible. Las políticas forestales, las mayores carballeiras, la extensión en carballos más grande que hay en Galicia está en Ribeira Sacra, en donde para encontrar un eucalipto hay que buscarlo mucho. Tenemos unas carballeiras, además, seculares. Pues eso es un patrimonio que hay que mantener con la misma fuerza pues, que los bancales, o que los pazos, o que los cruceiros, o que las adegas. David, creo que quería comentar. Solo por si algo podemos aportar desde el exterior, a no estar involucrados en este tema, e incluso desde la falta de conocimiento, ¿no? Pero por hacer una reflexión en algunas similitudes, ¿no? a otros desarrollos. Y es esta reflexión sobre por qué UNESCO da tanta importancia a la involucración de las poblaciones locales y considera incluso un requisito que ese proceso se realice de forma efectiva. Claro, yo creo que hoy en día, bueno, pues por la globalidad y por cómo se ven las diferentes experiencias ya en todo el mundo, ya no las que nos rodean o del vecino país de Portugal, sino ya en todo el mundo, las grandes organizaciones llegan a ese tipo de conclusión. ¿Por qué? Desde la experiencia. Desde ver que cuando se han desarrollado este tipo de planes sin tener en cuenta el respeto hacia las poblaciones locales, la involucración, pues han fracasado. Entonces, es verdad, yo hasta puedo coincidir que a veces es necesario dar los pasos, agilizar, por supuesto, pero siempre desde esa sensibilidad hacia el respeto de las poblaciones locales. Cuando la gente del territorio no se siente respetada, cuando consideran que les vienen impuestas desde fuera los modelos de desarrollo que van a veces, pues efectivamente, en contra con sus ideas o simplemente por puro desconocimiento de lo que se está haciendo. Va a haber una rebeldía que va a impedir, a la larga, va a dinamitar el proceso. Por eso UNESCO plantea siempre este tipo de involucración. Y además, que sea real, o sea, porque a veces hemos vivido que esa imposición o ese proceso se hace de forma como el cumplimiento de un mero trámite. Hemos asistido a... No es el cumplimiento de un mero trámite para que poderle poner la casilla de realizada la consulta a la población local. O sea, o se hace desde el convencimiento o difícilmente los proyectos salen adelante. A ver, temos 2 turnos pedidos e xa temos que parar, porque como vos dicen, ás 2:45 hai que marchar e necesitamos 5 minutos para pechar as jornadas. Iago Seara e despois pedí uno ali. Bueno, en primer lugar, perdón por atreverme a hacer unha pregunta e suxerencia non estando panel este último remate. Pero, bueno, acontecen certas cousas que me fan ter unha certa experiencia sobre o tema de Ribeira Sacra. Durante un tempo estive intentando levar adiante un plan xeral de un municipio importante. En este momento está un tema de urxencia no Peares e despois, como dentro do período de administración, e é a donde vou como suxerencia, houve un traballo importante feito por consultora galega e creo, se non me equivoco, me corrixe Manolo, creo que era César Portela, un primer paso moi fundacional, pero penso que importante por certos conceptos de comprensión do territorio, non? Bueno, e aí onde vou. Vamos a ver, a Ribeira Sacra non é unha zona de ladeira abaixo, perto do tren e digo tren e o río, non? O embalse. A Ribeira Sacra é desde un punto espacial, de comprensión espacial, se non hai para a UNESCO, e iso digo e eu ratifico, para a UNESCO non hai unha comprensión que non sexa esa espacial, non? E despois someto tamén a esa reflexión de cara a esa definición patrimonio mundial da UNESCO, non patrimonio da humanidade, patrimonio mundial da UNESCO por vi. Bueno, que é a seguinte,
hai unha paisaxe política moi importante que todavía se reflexa bastante ben na conformación da paisaxe, do territorio, que é a parroquia. E, ademais, esas parroquias, polo coñezo que tengo, aunque están moi diezmadas ou moi disminuídas, si viven o territorio, o seu, de seu, non? E aí, de unha forma indirecta, hai continuamente unha rectificación dese territorio, da ribeira, non? E a ribeira ten tamén unha boca ribeira, e a boca ribeira ten, ademais, un pouco máis alá de que a altoplanicie que se corresponde por os movimentos tectónicos, etc. E esa interpretación xeolóxica non se pode prescindir. Podrá dicir desde fora, eso, pero os que estamos dentro vemos a Ribeira Sacra desa maneira espacial e dentro dunha concreción dunha paisaxe política que é imprescindible. Depois hai outras manifestacións de tipo de celebracións colectivas onde se concentran os que foron da Ribeira Sacra e agora non están, ou fillos de primeira e segunda generación, que capturan durante un día ou dous unha festa ou que sexa, unha celebración dese tipo da paisaxe, capturan ese territorio, que tamén a participación hai que saberla interpretar desde un proxecto de investigación científica. Como capturan, como viven e desarrollan ese valor de pertenencia que está aí. Esos datos hai que saberlos comprender tamén e incorporarlos. Isto foi unha pelexa no Comité de Expertos da Paisaxe e de outras da Paisaxe, que as enquisas están moi ben, os talleres enquisas están moi ben, pero despois hai unhas cosas aí que están continuamente manifestando, hai que saberlas ler, capturarlas e reformularlas. Simplemente decir isto, volvo a pedir disculpas por atreverme a falar en este momento. Sí. Sé moi breve, por favor. É prescindible, se queres... Non, si é breve, si non... Sí, bueno, son Tomás Valente, son arquitecto e, bueno, teño así unha sensación de vir entendendo que o patrimonio é unha cousa importante, non? Despois daqui vou ca sensación de que o turismo é unha cousa importante, non? Cousa que non é fácil de procesar desde o sentido común, non? Parece que o valor é económico. O sea, o turismo non ten de por sí un valor esencial, non? Temos que poñerlle a cuestión económica, non? Temos que adxectivalo tamén. En algún momento ten que ser culto, non? Hai que... turismo cultural, non? Nesto teño certa experiencia, ejerce de turista tamén, non? Pero ejerce de turista popular, libre a veces, non? Tamén de turista culto, non? Si sabes das cousas ou te interesa, non? Bueno, arrepía un pouco pensar en promover o turismo, non? O turismo parece que é alguén que fai un tour. No, turista é o que fai un tour. Non podía vamos, sin facer unha evaluación sesuda e fundamentada, non? Pero tamén un pode pensar nesto, non? Entón, tamén arrepía tamén un pouco, non? Antes se falaba de Outero Pedrallo, non? Decía Outero Pedrallo, cuidado ca maquinaria pesada, non? Xa o decía fai anos, non? Entonces, o feito de promover o turismo, claro, hai que ser conscientes de que, pode caer unha masa, non? No uso masivo de xente facendo tours. E no medio do tour, os monumentos, non? Entonces, se preguntaba onte, por que vai a xente a Alhambra se non sabe que é a Alhambra? Que é a Alhambra? Perdón. Bueno, pues porque está dentro del tour. Pues es que esto... Entonces, me sorprende también que no se cuestione, o sea, que el turismo, como cosa económica, pues haya que asumirlo. O sea, yo entiendo que, bueno, que la respuesta del segundo ponente es partidaria, ¿no? O sea,
Pero también entiendo que esto, yo creo que, no sé, no es cuestionable que tengamos que aprovechar esto como una fuente económica los gallegos y estar pensando en culturizar el turismo y hacerlo, pues, elitizarlo, ¿no? No poder ir a la Ribeira Sacra porque tenga que ser una oferta culta y que se pague caro por ir. Estas son decisiones, bueno, uno puede ir, hoy puede ir a hacer turismo por allí a todos los precios, ¿no? Pero claro, eso también pone un poco los pelos de punta, ¿no? Pensar que va a ser caro hacer turismo en la Ribeira Sacra, ¿no? O va a tener que ser culto, obligatoriamente. O sea que, no sé, yo, vamos, por concluir, pero yo también hago aquí una, pues casi cuestionando hasta políticamente, ¿no? Esta asunción de que el turismo, bueno, pues va a ser en lo que enredemos económicamente los gallegos, ¿no? Simplemente. A ver, yo solo por... eu estou de acordo con esa reflexión, pero eu intentaría ir un pouco máis alá, non? A realidade é que o turismo está aí. E precisamente nos planteábamos facer estas xornadas porque como está aí, está crecendo e ademais hai moitísimas zonas de Galicia onde a realidade é que certas formas de explotación do medio deixanse e vanse as actividades socioeconómicas vanse orientando de cara ao turismo, o tema é que tipo de turismo queremos no sentido de non asetivalo, sino como queremos que o turismo non nos afecte ata o punto de perder a nosa esencia cultural e patrimonial, que era un pouco por onde, no sentido de que eu quería pechar cunha pregunta. Onte non sei quen no público o deixou, non? As catedrais hai uns anos se podían visitar e se vían sin necesidade de que houbera unha masificación de persoas ali. Ou se temos que regulalo porque en algún momento se decidiu proxectar eso como imaxe de marca de Galicia e xenera un tipo de turismo. Entón, antes de facer eso, tenemos que preguntarnos se eso é o que queremos. É dicir, se queremos que as catedrais sexan un elemento turístico ou non o sexan, e se o son, como queremos que sexa ese tipo de turismo, non? Entón, é certo que non temos por que aceptar que o turismo se converta na nosa primeira actividade económica, pero o certo é que está aí, está afectándonos aos nosos centros históricos, ás nosas paisaxes e ao noso patrimonio. Entón, teremos que, de algún xeito, intentar regular iso. E un pouco, esa era a reflexión que pretendíamos facer coas xornadas, non? Un pouco esa. Sentindo moitísimo, temos que pechar a mesa porque senón nos van votar. Faremos unhas conclusións en nada, en 5 minutos. Podemos cerrar? Sí. Ti non querías comentar algunha cousa, Iago, ou pechamos? E que o problema é que hoxe nos votan antes que outros días. Sí. Sí. Que sexa un resultado desa consulta, digamos, de ese sistema de gestión. Sí, a idea é, esperemos que non tardemos tanto como noutras ocasións, que, por exemplo, as xornadas de infraestructuras acabamos de rematar 3 anos despois, as conclusións, neste caso esperamos ser máis rápidos, pero sí que intentaremos facer unhas conclusións revisionando as mesas, as ponencias e logo distribuílas. Unha vez que estean, as faremos públicas a través da web. Como sempre, moitísimas grazas, por suposto, aos participantes por aceptar a invitación do Consello e por facer posible as xornadas e os que asistides tamén, porque senón non serían posibles. E vémonos, simplemente decirvos que vos darán agora, vémonos en setembro,
cunhas novas jornadas sobre os usos dos montes comunais galegos, que en certo modo teñen moito que ver co que falamos estes días aquí, organizadas por Pejerto Saavedra os días 28 e 29 de setembro. Sen máis, moitísimas grazas a todas e a todos por participar.